As colonias de abellas están formadas por 3 castas: raíña, obreira e zángano. Todas elas desenvólvense a partir do mesmo tipo de ovos. No caso da raíña das obreiras, trátase de ovos fecundados, tamén chamados diploides, e a diferenza radica no tipo de alimentación que reciben as larvas. Porén, no caso dos drons, os ovos non están fecundados e reciben o nome de haploides. Raíñas só hai unha, e é a nai de todos os individuos que hai na colmea. Pode vivir entre 1 e 5 ata 5 anos como máximo e non sai da colmea. Solo sai para se fecundar a primeira vez en caso de enxamear. Pasaríamos logo a casta dos zánganos, que son os machos que hai na colmea. A súa única misión, digamos, principal é a de fecundar as reinas novas, as reinas virxens. E non están presentes todo o ano na colmea. Son as temporadas de primavera e verán que cando hai raíñas novas a fecundar. No inverno que non nos precisan, mátanos as obreras e non nos deixan vivir na colmea. Pois pasaríamos por último as obreras, que é a abella que todo o mundo identifica. Cando lle dices abellas é no que pensa todo o mundo. Son un pouco máis pequeniñas que os zánganos e son as que fan casi todos os traballos que se realizan dentro da colmea. Son prácticamente todas as abellas que hai casi todas as abellas que hai na colmea. Digamos que no brao vai haber unha reina na colmea, unhas 50, 60 mil obreras e tal vez uns 1.500, 2.000 zánganos. E no inverno habría unha reina e todas as demais serían obreras. Non sei que en Galicia traballamos casi todo o mundo ca abella ibérica. É unha abella exclusiva da Península Ibérica, de Portugal e unha pequena región de Francia. Témola que conservar a base da cría de reinas e selección. Algúns apicultores están empeñados en meter razas de fora, pero bueno, eu creo que a nosa abella é que máis adaptada está aquí ao clima. Uns invernos fríos e unhas heladas moi fuertes. Eu creo que non hai comparación con outros tipos de abellas. Pouco consumo no inverno, producións abundantes de mel e mielada, non teñen ningún problema con ningunha flora do noso clima. É importantísima a nosa abella conservala. Isto non é como ter unhas vacas aí nunha granxa que botarlle o boi e seleccionas macho con femia e xa está. Non, isto crías as reinas e fecúndanse no aire. Isto non se empeza todo o mundo a ter razas de fora, cando tal a ibérica iberiensis nosa desaparecerá. Teremos unha abella que, bueno, como en Francia, que xa non sabe nin o que ten. Teñen xa abellas cruzadas, producen, outras que non producirán, terán de todo. Vai hasta 2 km de distancia, bueno, con estudios que se teñen feitos, a fecundarse, e que é imposible ter unha zona de fecundación libre, porque teñeu colmenas, os veciños todos por aí teñen colmenas. Se todo o mundo empeza a traer abella de fora, quedará extinguida a nosa ibérica.